O Concello de Lalín aprobou este xoves a licenza de obra para a construción dun anexo ao actual cuartel da Garda Civil. As novas dependencias estarán destinadas a garaxe e oficinas para os axentes de tráfico. O alcalde lalinense asegurou que a súa intención era que se puidera facer un novo edificio para acoller a este departamento da Garda Civil. Eu fixe unha gestión, non vos digo con quen, e dixeronme que ahora mesmo que eso que era imposible, pero que podríamos estudiar. Ahora mesmo que era imposible porque tiñan esa partida orzamentaria para esa construción, que non deixa de ser así unha cousiña de menor cuantía, pero eu que lle ofrecín a tráfico foi dixenlle eu que eu estaba disposto a donarlle un solar sempre cando fixeran un edificio ben feito e digno. A construción dese novo edificio separado do actual cuartel non será posible, segundo o propio Crespo, porque xa existe un orzamento consignado para esta partida e porque a vixianza das dependencias de tráfico dependen directamente da Garda Civil, polo que é necesario que estean xuntos.